convite para participar neste acto de presentación. E vou a comenzar dun xeito un pouco extraño. Hai xa moitos anos, aló polo século XVIII, concretamente en 1786, a Declaración de Independencia dos Estados Unidos recoñecía como dereitos inalienables de todos e todas a vida, a liberdade e a procura da felicidade. The pursuit of happiness. Sempre me chamou moito a atención que nun texto xurídico e político tan importante aparecera ese chamado a defender o dereito que nos asiste a tratar de sermos felices. Hoxe presentamos nestas terras do Bolo a segunda obra literaria publicada por Paco Ascón, por meu pai, titulada moi explícitamente Mis reflexiones vitales, na que o autor vai recollendo ao longo das súas páxinas o seu camiño persoal nesa procura da felicidade. Ollo, non quere isto dicir que vayades a topar nesta obra un libro de autoaxuda, a modo de manual de instruccións de como acadar a felicidade, ou gallar, pois boa falta nos faría a todos e todas a máxica receita. Mesmo, penso eu, ao propio autor e a min mesmo. O que atoparedes ao longo desta obra é unha escolma de textos de Paco Ascón escritos ao longo de varios anos dos últimos tempos, mais desde a perspectiva dunha vida longa e intensa que case a cada xa as 8 décadas na senda daquel pursuit of happiness. Son os retallos ganduxados, ás veces con mimo e coidado, pero outras veces con urxencia e apresuramento dos pensamentos e sentimentos do autor. Son verbas debulladas nos momentos difíciles, enfrontado en ocasións a retos difíciles e que puderan semellar imposibles de superar con éxito, nin máis nin menos. Amo la dignidad de los decentes, amo la sinceridad de la verdad, yo amo la valentía de decir lo que se siente, amo el rigor en lo que se afirma, amo la puntualidad en todas las acciones, de eso sabe mucho mi hijo. Amo la bondad cuando realmente lo es. Yo amo la solidaridad con los que necesitan. Amo el respeto con el que trato y me tratan. Amo el diálogo sin imposición. Amo escuchar porque aprendo siempre. Artistas, que tal? Bueno, aquí, aí está. Outra primeiro, non? No, estamos os dous. Vamos. Pois entón vamos a decir o siguiente. Vamos a decir que nos recibiron de maravilla Sí, señor, sí, señor. Sí. Estamos felices de estar no museo, No Museo do Lloso. que por certo, de estar co seu alcalde. Ajá, fenomenal, que ben. Encantados todos. Que tamén, non sei se te fixeches que había xente do alrededor por aquí. Sí. Non vou nombrar ningún por se non vai olvidar, pero por lo menos a Aurelio sí porque estaba na mesa. Sí. Aurelio, estaba Javier, estaba... Sí. Había moita xente. Moita xente. O Esteban que nos foi Samuel, Esteban... Bueno, parabéns a Andrómena Senlleira e parabéns autor magnífico Paco, parabéns ao alcalde por acoller esta xoia. Así que decídeme brevemente, que se sinte agora mesmo, Paco? Bueno, primeiro se sinte emoción porque eu tiña moitas ganas de estar nun lugar tan entrañable pola amistad que me unía a Lloso. Lloso e eu tuvemos momentos, porque Lloso desgraciadamente pasou unhas crisis profundas por enfermedades, por depresións e por distintos motivos, no que se quixo acompañar de algúns amigos, como foi o tamén desaparecido Pepe de Barrio e eu, que lle arropábamos en momentos de alguna maneira difíciles para él. E él tamén nos apoyou en momentos que tuvemos problemas porque Pepe de Barrio tuvo unha longa enfermedade, era un artista de La Malonga ao cual queríamos moito, tanto Lloso como eu éramos moi amigos. Entonces para min é unha honra e sobre todo co recibimento que o Concello do Bolo nos fixo en este ano. Señor alcalde, parabéns. Que significa Paco Ascón para vostedes? Como xa dixen antes, a nos é un honor ter a este artista Paco Ascón telo aquí no vir ao Concello do Bolo a presentar esta obra magnífica aquí no Concello. Grazas. Gracias.
Andrómena Senlleira outra vez, Abelino. Nada, felicitar, pues dixen antes, o museo. E unha cousa que quero decir, que cando se inaugurou o museo, leron un poema meu que había dedicado a Lloso, polo que tanto, a toda esa desinto Claro. aquí, vamos, como un rato encima de estar na casa. Na túa casa. No, eu antes de que cortes quería facer unha mención especial ao rapaz este que nos amenizou Total, Martín. coa súa gaita, o Martín. Martín. Sobrinho de Eros. Sobrinho de Lloso. Mira, que ben. Eu fixo encantado, ademais se presentou el voluntario, quero decir que é unha amabilidade por parte del genial. Xa sale artista como tío. Sí. Pois vivo bolo. Iba volando. Aurelio, que ganas tiña de volverte ver. E eu tamén a ti. Bueno, quen é Paco Escón para nós? Paco Escón é un referente para min, vamos a todos os niveis, pero vamos, moralmente é un home que soupo afrontar a vida con todas as exigencias, todas altibaixos, con desgracias, tamén con esa alegría, con ese sendo feliz, como el di que entón, bueno, así a vida vai ser levando. Outra cosa é un referente, e debe ser un referente para todos. E ler o libro é Galicia. Sí, señor. Vivo Barco de Valdeorras. Viva o barco, viva o resto. Viva. Viva. Paco Escón, para min, teño que falar da súa sensibilidade e, sobre todo, do seu espírito de axuda. Cando fixen o meu libro Retazos da vida do médico rural, durante a pandemia, casi a diario mantiña un contacto permanente con il, e de feito foi o que ilustrou. Temos 670 ilustracións no libro feitas e realizadas por Paco Escón, que con eso digo o agradecimento e sobre todo a sorte que tuve de encontrarme con il na miña vida. O Paco. O Paco espello. A alma de Paco espello. Que nace xa unha luz do mundo, por así decirlo. Sí. Hai que saber entender, porque moita xente dirá atrapalhadas, filósofos pasados de moda, tal. Eso recapacita no seu interior e o que realmente é a vida. É a vida. Que non hai nada máis. O sea, eu sempre dixen a meus fillos, a vida non hai nada. O que hai que facer é vivirla. Moi ben. Pues, buena parte desa vida pues, é a felicidade que nos di Paco. Tenemos este mundo para ser felices. E para ser felices de moitos xeitos. Así é. Moitísimas gracias, Ana.